Parece. Boas noites a todos. Empezamos entonces co pleno ordinario do día 26 de outubro de 2023. Entón, empezamos co primeiro punto da orden do día, que a aprobación se procede da acta sesión anterior, que é de 27 de setembro de 2023. Alguna cuestión para acta? Pasamos a votar. Votos a favor? Pois apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto segundo, que a aprobación se procede da modificación da ordenanza fiscal número 4, reguladora do imposto sobre vehículos de tracción mecánica IVTM. Informe da Comisión de Economía Especial de Contas do día 24 do 10. Modificación ordenanza fiscal 4. Visto a necesidade de modificar a ordenanza número 4 reguladora do imposto sobre vehículos de tracción mecánica para incrementar a carga tributaria derivada de imposición deste imposto para adecuar a recadación á realidade actual, caracterizada por un incremento nos últimos anos dos servicios aos que o Concello debe atender, así como do costo da súa prestación, considerando que a cuota tributaria exixida no IVTM correspóndese co cadro de tarifas publicadas na aprobación definitiva do imposto no BOP do 30/12/2004, sen que foran modificadas nos últimos casi 20 anos, en as que viña aplicándose un coeficiente de incremento de 1,1, considerando a posibilidade que establece o artículo 95.4 do Real Decreto Legislativo de texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais de incrementar as cuotas establecidas no cadro de tarifas mediante a aplicación sobre elas dun coeficiente que non poderá ser superior a 2, propónse modificar o artículo 8, cuota tributaria, de acordo co seguinte: coeficiente de incremento actual, 1,10. Coeficiente de incremento proposto, 1,35. Importe do padrón 2023, 270.699. Importe previsto, 333.448. Visto informe de Secretaría, a esta documentación que obra no expediente, aprobar inicialmente a modificación da ordenanza fiscal número 4, reguladora do imposto sobre vehículos de tracción mecánica, someter a modificación da ordenanza fiscal á exposición pública, finalizado o período de exposición, adoptarase o acordo definitivo que procede resolvendo a reclamación que se tiveran presentado. No caso de non terse presentado reclamacións, terase efectivamente adoptado o acordo, publicar o acordo no boletín da provincia. Pola presidencia dase unha explicación ao respecto. Doña Orlando Arriero solicita que na web se poñan todas as actualizacións das ordenanzas. A Comisión de Economía Especial de Contas informa favorablemente a citada proposta co voto en contra do BNG e PSDG-PSOE. Moi ben. Bueno, hoxe veñen aquí catro ordenanzas fiscais. Entonces, a primeira é a de impuesto sobre vehículos de tracción mecánica, o IVTM, ainda que, sendo a primeira, entonces, farei unha argumentación xeral en relación ás catro, ainda que despois en cada unha delas pode haber algún matiz, non para reiterar o debate en cada unha delas. Entonces, a ver, é unha realidade evidente, unha realidade obvia, que as administracións locais, en xeral, gobernadas por quen goberne, estamos sufrindo unha asfixia polo déficit crecente de todos os servicios municipais. Iso é unha realidade. Iso non é unha opinión. En algúns sitios será máis, noutros menos, tamén depende do nivel de servicios ou da cantidad de servicios que se presten. Está claro, máis, en primeiro lugar, que hai, tendo os mesmos ingresos ao largo deste ano, maiores costes nos servicios. Estamos falando dos servicios rurais en xerais. O exemplo, ahora mesmo, todos temos falado, o SAF, o Escola Infantil, cada vez a parte que ten poñer o Concello cada vez é máis grande, agua, alcantarillado, etc. Obviamente, houve melloras salariales que todo o mundo defende, que todos defendemos,
aumento dos costes de suministros, aumento dos costes de material, etc. Non vou a dicir algo que xa todo o mundo conoce, que ao largo de todos estes anos, pois todos estes costes foron subindo cando os ingresos en moitos casos se foron mantendo, non? A vez tamén en servicios aumentaron estes. Vou poñer un exemplo. Por exemplo, cando nos chegamos nas escolas unitarias, quero recordar que só iban 2 días a limpiar. Hoxe van os 5 días da semana, como debe ser, non? Pero iso incrementa, obviamente, os costes. Tamén somos o concello que tiña a presión fiscal, unha das presións fiscales máis baixas de toda a comarca, non? Esa, que decir, do que nos está pasando a todos os concellos, un problema xeralizado. E aquí repartimos as culpas, é dicir, isto tanto en relación a outras administracións, tanto a Xunta como o Estado, nos dous casos, cando cada vez nos impoñen máis competencias, ou asumimos máis competencias impropias, competencias que non nos corresponden, pero ao final temos que atendelas nos, ou simplemente nos impoñen unha serie de obligacións sin acompañamento financiero ao lado, non? Vou poñer 2 exemplos. Os últimos exemplos que tamén nos van a influir como non no vindeiro ano, non? Un, por exemplo, a nova lei de benestar animal que impón unha serie de obligacións que van a supoñer unha serie de gastos a maiores os concellos, e esa obligación a maiores non ven acompañada dun Excel que nos diga canto nos van a dar para poder soportar esas obligacións a maiores, non? Ou, mesmo, a obligación, que non estamos en contra dela, pero volvemos ao mismo, unha imposición, obligación, a partir de xaneiro do ano que ven, da separación do orgánico, onde volvemos ao mismo, vai a supoñer un maior coste na prestación do servicio, non? Entonces, cada vez se produce un maior desajuste económico nesta prestación de servicios generalizadas, non falo só de Vedra, logo veremos, falo en xeral de todos os concellos. Eu que estou en distintos foros do municipalismo, a reivindicación é constante, e no noso caso, ademais, estes desajustes, obviamente, tamén incrementan o noso remanente negativo, non? Entonces, antes ou despois, obviamente, temos que actuar, non? Iso é inevitable. E aí, abrimos un debate no propio seno do grupo, e non só do grupo, non? Sino no seno do Partido Popular de Vedra, porque isto só ten dúas solucións: ou subes os ingresos ou recortas os servicios, non? E a primeira decisión que se toma de forma unánime é que de ninguna maneira se queren recortar os servicios. De ninguna maneira se van a recortar os servicios. O sea, os servicios se van a manter. E como servicios falo tamén de todas as axudas que se conceden ás familias, ás entidades, ás asociacións, etc. Se está plantexando o mantenimento absolutamente de todos os servicios, en a medida que se poden melloralos, evidentemente. Está plantexando cunha realidade de manter todas as axudas que se están dando a todos os niveles, non? E é unha segunda parte, tamén somos conscientes de que tampouco é un bom momento para as familias. Está claro que o coste de vida sube para o concello, tamén sube para as familias. Por tanto, tampouco, é certo que hai familias de todo tipo, pero para iso nós, evidentemente, seguiremos mantendo ese apoio ás rentas máis baixas, ese apoio ás familias máis necesitadas, ese apoio á xente que non poida chegar, porque, obviamente, é a nosa obriga, non? Pero, bueno, como digo, somos conscientes tamén de que tampouco é un bom momento para todas as familias. Entón, tíamos que facer unha combinación, non? Tíamos que facer unha combinación de, por un lado, buscar unha subida razonada, razonable e prudente en certas tasas e impostos aplicables, e, por outro lado, obviamente, tamén ten que vir acompañada de unha disciplina férrea na execución do gasto e ser tamén máis eficientes no gasto, non? Temos que, aquí se están valorando unha serie de incrementos de ingresos, pero que non son suficientes. Temos que tamén lograr unha serie de aforros nos gastos que non afecten e non van a afectar, como digo, nin aos servicios, nin ás axudas, de acordo? Non van a afectar, pero, bueno, hai circunstancias que se poden dar para
a forrar unha serie de gastos ou acomodar unha serie de gastos ou ser disciplinados unha serie de gastos ou ser máis eficientes unha serie de gastos que nos poidan levar a, combinando esas dúas circunstancias, lograr os objetivos que temos marcados durante esta legislatura de eliminar ese remanente, sostenibilidade dos servicios, manter os mismos e, obviamente, mellorar en todo aquilo que podamos mellorar, como aquel plantexamento que facemos de durante estes 4 anos, pois, as pistas municipales, bueno, pois, poidan ser reparadas na súa inmensa maioría. Non? E como entonces vamos a facer? Non? Ese debate, ese traballo, e volve a haber un debate no seno do partido, porque tampouco vamos a ocultar, isto podía escoller un imposto solo e subirlo moito, podías, digamos, facer subidas máis equilibradas, máis repartidas, podía subir uns e outros non, podía subir todo. Bueno, pois, a decisión de todo o equipo, bueno, pois foi tomar no que afecta ás familias, bueno, pois facer estas actualizacións, non? Subir o VTM e logo actualizar o IPC, o que é a auga, o que é o lixo e o que é o saneamento, non? O sea, que tampouco estamos facendo unha proposición descabellada ou exagerada ou que non teña xustificación, non? Pero non, vamos a plantexar aquí, tamén é un debate importante se sube o IBE ou non. E tomamos a decisión de non subilo. Tomamos a decisión de facer o esforzo de, sobre todo, non subir o IBE, ser disciplinados no gasto e conseguir os objetivos tamén, pois actuando no gasto. Repito, sin tocar servicios, sin tocar axudas. Servicios que, por certo, os costes van seguir incrementándose. Hai que pensar, por exemplo, estamos falando do SAF, o SAF, estamos ahora en 21 euros hora, pero probablemente unha nova adjudicación vai a ser máis caro. Estamos falando de que ahora se vai a licitar de novo a escola infantil, obviamente, por unha serie de subidas salariales, obviamente, vai a ser tamén máis caro. De todos os servicios van a ser máis caros, non? Por tanto, como digo, temos que intentar facer esa combinación de factores que nos axuden a lograr os objetivos. Pero nese debate de que se usa non sabimos, é curioso, como nestes días, hoxe, hai pleno na estrada, curiosamente, e a estrada, pois, opta, nese caso, por subir o IBE, que vai subir ao 0,50. Nós estamos en 0,44 e está de subir ao 0,50, por non sei o que aparece na prensa. E creo que hoxe, precisamente, teñese. Creo que la LIN tamén vai subir. E se formos recorrendo distintos concellos, vemos que todos van asustando eses ingresos, non? Pero tamén queríamos e buscamos outro objetivo, non? Que era manter unha certa similitud fiscal coa comarca. Que buscamos, bueno, pois, que esa presión fiscal que era da máis baixa da comarca que seguira sendo máis ou menos parecida na comarca, non? Que nos destacáramos. Que, por certo, a presión fiscal, canto máis presión fiscal, por certo, máis ingresos recibes das outras administracións. Parece lógico. Canto máis impostos se recaudan nun sitio, é lógico que eses concellos reciban máis, non? Ese é un factor diferenciador na Diputación, un factor diferenciador no Estado, en todos os lados, non? Bueno, pero neste caso, nós somos dos que queremos intentar que a presión sobre a familia sea, bueno, pois, como dixen antes, razonada, non? Bueno, pois, a pesar destas subidas que plantexamos aquí, dos vehículos e do IPC en agua, alcantar a basura, bueno, pois, seguimos sendo dos que temos unha presión fiscal máis baixa na comarca. Porque, fíjense, só comparados cos veciños do lado, pois, fíjense, moi ben, nós, pois, ora, comparados con Bodisón, por exemplo, pois sí, ora vamos a ter, subimos un pouco de vehículos, pero eles ainda ten bastante máis caros os vehículos que nós, curiosamente. O Concello de Bodisón. O IBE é o mismo, 0,44, agua alcantarillado, a pesar das subidas, vamos a ter uns costes similares, e é certo que eles teñen un pouco máis barata a basura da que vamos a ter nós, un pouquinho máis barata. Por tanto, eles teñen máis barata a basura, pero máis caros os coches. Pero se vamos a Estrada de Teo, volvemos ao mismo. En vehículos estamos parecidos, a mellor teñen un pouco máis barata a basura, pero, sin embargo, no IBE teñen
xa bastante máis caro que a nós. Como digo, a presión fiscal combinada pois ven sendo similar, non? Xa no propio tema do IVTM, non? Pois, e comparando, como estamos dicindo aí, fíjate, pois, home, tampouco é que xa unha subida exagerada. Pois estamos falando dos dous vehículos fundamentales, non? Os dous tipos de coches, un que son que basicamente están mitad e mitad. A mitad dos que tiñan un recibo de 37, casi 38 euros, bueno, pois vai a ter un recibo de 46, o sea, sube 8 euros. Tampouco que sea unha cuestión descabellada. E outro tipo de vehículo que estaba en 79 euros, pois sube, este sube un pouco máis, sube 17 euros. Bueno, pero estamos falando de que ese vehículo, este coche número 2, este que costaba 79, pois na estrada, bueno, ahora costa nos 97, na estrada vai costar 90, en Teo 89, 93, o sea, 90 euros, en Boguisón 107, quer dizer, que ao final é un coste parecido en todos eles, non? Eu sei que a oposición non vai votar ni a favor ni se vai abster, obviamente, se nos estivéramos no seu lugar, pois tamén faríamos o mismo. Pero, bueno, no momento dado hai que tomar estas decisións e creemos que nesa combinación de factores, bueno, creo que intentamos que esas subidas, como digan, sean asumibles para unha familia en Vedra, pois, no que nos costes anuales. Non? Ahora, non sei se alguén quere... Bueno, mira, bueno, todo isto... Eu, como estou xa levo aquí un montón de tempo, estou farto de escoitar sempre o mesmo, periódicamente. Mira, o discurso estaría perfecto se o tiverades feito unos meses antes das eleccións, pois huberades reunido con todo ese sufrimento que arrastrades, huberades decidido a xuba, huberades dito aos veciños o que iba a acontecer, porque, además, o pior de todo é que vos sabíades que iba a acontecer, e vos vou explicar porque sabíadelo mellor que a min. Mira, vou facer tamén unha argumentación xeral exactamente igual. Vos ides incrementar o valor das taxas municipais por un valor completo de unos 120, 130.000 euros. Vos sabíades que iba a acontecer isto porque sabedes de canto é o valor do remanente de tesorería do Concello, que son 400.000 euros. Sabíades, ademais, que, bueno, eses 400.000 euros, se alguén non se entera correctamente, eso técnicamente é unha débeda encubierta, é dicir, o Concello ten 400, que sempre que empeza un año fiscal, empeza con un remanente de 400.000 euros que vai paliando ao largo do ano a base dunha póliza que é o que lle permite ter encuberta esa débeda. Quer dizer, o Concello non ten 2 millóns de euros de débeda, ten 2.400.000 euros, esa é a realidade. Sabíades, además, perfectamente que dentro do Estado hai unha regulación que vos iba a obligar a aflorar esa débeda. Esa débeda, de feito, non lo dixechedes vos mesmos no último pleno. Esa débeda quería dela aflorar a través de un crédito. Ese crédito, a vantaxe que tiña sobre unha póliza é que contabilizábades 100.000 euros de débeda anual nos orzamentos, o cual vos obligaba, técnicamente vos collía para que tillerades que devolvelo en 4 anos e acabar con esa póliza e, polo tanto, co remanente de tesorería. Ese foi o vosso plan. Bueno, logo aconteceu o que aconteceu. Resulta que os bancos non aceptaron participar dese changui por un criterio, ademais, que é un criterio de precaución fiscal, financiera, e non participaron. Total, que sabendo que tiñades que devolver 100.000 euros anuais, decidichedes incrementar as tasas municipais, que xa sabíades que tiñades que incrementalas antes das municipais, en 100 e pico mil euros para pagar despois algún outro changui, algún outra cousa que tendes por aí, algún concurso e tal. Pero o fundamental é que sabíades que tiñades que incrementar 100.000 euros anuais para compensar ese déficit estrutural que creáchedes vos mesmos nos vosos 12 anos de goberno, porque espero que non lle botedes a culpa ao Don ou a Mogo, non? Ou a Pedro Guitián. É dicir, despois de 12 anos de xestión municipal, é a vosa responsabilidade telo amortizado polo camiño. E como vos, exercicio de incompetencia que se demora 12 anos, tendes que devolver 100.000 euros anuais, agora é que subides porque vos obliga o Estado a cerrar esa póliza. O problema é o seguinte, realmente. O problema é que agora non tendes un crédito.
E o que antes se contabilizaba como unha necesidade de pagar orzamentariamente, ahora, teóricamente, estades obrigados a conseguirlo en superávit. Cousa que é totalmente imposible porque nunca fochedes capaces. Ides gastar eses 100.000 euros en calquera carallada, en a primeiro vagón que se vos ocurra traer de non sei onde, ou en calquera tontería que se vos ocurra, e dentro de un ano e pico estamos aquí sentados outra vez, cando consigades o crédito, para intentar compensar eses cartos novamente a través dos vosos veciños. É dicir, non nos veñades con historias. Vos o que tendes é unha necesidade obrigada de cubrir 100.000 euros anuales como fora. O problema é que non conseguichedes ese crédito e tendes que renovar unha póliza, que xa veremos se vos la renovan, porque como non vos renoven a póliza, tendes un pedazo de problema no Concello criminal. E o problema é que non ides a cadar un superávit na vida, non que o conseguichedes, nin o ides conseguir en menos de 100 e pico mil euros. Como nos pedides que participamos en esta festa? Eso é a vosa festa, vos la cometes vos e facedes con ela o que queirades. Non nos pertence a nos, é vosa. E, además, repito, é un problema de incompetencia. De incompetencia despois de 12 anos. Crear unha débeda encubierta de 400.000 euros. Sin máis. E iso creo que hasta nos lo dixeches vos mesmos, é que non o invento eu, é que nos lo dixeches vos mesmos no último pleno. Foi o que nos pedichedes. De acordo? Unha débeda arrastrada de 2.400.000 euros. Bien, ahora vamos a poñeros no caso. Resulta que, vos irelo facer, porque sodes guais, non lle dixechedes nada aos veciños, e agora os veciños se comen a vosa incompetencia de unha década. Bien, ahora vamos a poñeros no caso. Primeiro, non generades o superávit. Segundo, en esta legislatura probablemente hai unha baixada de habitantes e vamos a ter un déficit entre 100 e 200.000 euros. Contando con que non haya que pagar ese crédito PAI en 2025 que cando vos arranca. Se o Bloque e o PSOE non consiguen un mecanismo para intentar conveniar con vos esa devolución, tendes un pedazo de problema. E, además, non solamente eso, en caso de que se convenie esa devolución, non sei se sodes conscientes de que hai concellos que fixeron as súas tarefas, é dicir, que Vedra de todas está dentro dos concellos apestados que tiveron que facer un convenio para librarse dunha débeda, porque eran os máis listos. De tal maneira que, se ao final se convenia e se evita a devolución dese crédito, ganan os que fixeron mal as súas cousas. De tal maneira que na Deputación non vai quedar máis remedio que primar as que fixeron ben as cousas. De alguna maneira, Vedra vai pagar igual nestes 4 anos. É dicir, tendes un pedazo de problema. Levachedes o Concello a un nivel económico que é totalmente delirante. E isto é voso, non nos pertenece a vos, non nos pidades que participemos. Se tiveramos a máis mínima garantía de que unha promesa vosa valera para algo, incluída todas as mocións que se aprobaron aquí con toda a ilusión da oposición, que tumbachedes unha detrás de outra e nunca fochedes capaz de poñer un puñetero ladrillo en unha moción dese tipo, o mellor nos abstiñamos, porque entendo que a situación económica é tal nivel que tendes o Concello collido polos pelos. Pero esta situación é que non podemos, ni siquiera si quixéramos. É que non podemos porque non hai nada que nos garantice que vos ides a cadar ese superávit de 100.000 euros. Porque nunca o fixéchedes, porque na primeira tontería que se vos ocurra, repito, o calquera, eu collo ano tras ano e sempre hai unha tontería de 60, 70.000 euros, volvedes fundir, porque está na vosa natureza, é así. De acordo? O salario dese señor é un cuarto da débeda, á volta de 4 anos. E con o vosso salario é a débeda completa. Ese déficit estrutural que temos no Concello. Acabouse, nos vamos a votar que non, obviamente. Boas noites. Entendemos cal é a situación do Concello, entendemos que sí hai que modificar algunhas ordenanzas. O que nos parece é unha porcentaxe realmente exagerada, moi alta para tal e como está a maior parte da economía dos veciños de Vedra, que a moitas familias sí que lle pode supoñer un problema moi grande, independentemente do que decía antes o señor alcalde, que se vai ter en conta as familias máis necesitadas. Sí que hai familias que non entran como familias máis necesitadas, pero que lle suban estes impostos, sí que vai a ser un problema grande para a súa economía. Entonces, pois, bueno, tamén temos que valorar que subir os impostos dos vehículos de tracción mecánica, por poñer un exemplo, tendo en conta como están as vías públicas do noso Concello, casi podría decir que é un delito, porque todos sabemos que neste momento o asfaltado das vías é deficitario, penoso, e, bueno, si que opinamos parecido, por non decir igual que o grupo do BNG, de que si vemos que esta recaudación de 100 e pico mil euros ao ano
vai a ser para tapar algún burato por aí que igual tiña que ser xestionado de outra maneira. Aínda así, certas ordenanzas que se van a modificar, como a do lixo e a dos sumidoiros, que non equiparan para nada ingresos a gastos, o cal sigue implicando que o Concello vai ter que poñer das súas arcas municipales un montón de cartos, polo cal propoñemos que sí que se planifique unha mellor xestión, que sobre todo no tema do lixo, que se intente concienciar a veciñanza de que non podemos seguir por este camiño. Non é normal que o Concello de Belas siga pagando a cantidad que está pagando a Sogama. Temos que facelo mellor todos. Neste momento non se está facendo ben, porque non é normal o que está pasando, o que se está vendo en certos contenedores por aí, que eu non digo que sean veciños de Belas ou que sean os que veñen da fora deixarnos lixo aquí, pero non é normal. Temos que buscar unha maneira de concienciar a veciñanza e de ofertar outro tipo de servizos, pois abrir o punto limpo máis días á semana, buscar alternativas para que isto non siga así. Sei que nunca vai chegar a estar equiparados ingresos e gastos? Pois probablemente non, pero que haxa este desfase enorme entre ingresos e gastos, o noso grupo, desde logo, parecelle exagerado. Polo cal, imos votar en contra. Bueno, vamos a empezar por Begoña, por o PSOE. Vamos a ver. Precisamente, Begoña, o problema que temos, non nós, todos os concellos, é un desfase, precisamente, unha asfixia neses déficits crecentes dos servizos municipais. Porque aquí estamos plantexando 4, pero hai moitos, non? Eu antes estaba aquí contando unha cifra, e que hai que pensar que cando nos entramos aquí no Concello, e isto xa o temos debatido, non? Por exemplo, nos servicios de domicilio, que é fundamental, e creo que nos apostamos por ele, estamos cerca de 40.000 horas, resulta que non sei cando se poñía por o Concello, non sei, 30, 40.000 euros, 50, non sei, as horas que saben daquela, non? Claro, non só fomos subindo un montón de horas, senón que foi subindo moito o coste da prestación desas horas. E aquí repartimos as culpas, Xunta e Estado. Xunta e Estado, por lei, tiñan que sufragar o 50% un e 50% outro do que é a dependencia. Xa non falo de libre concurrencia, para a dependencia. E non o están facendo. E nós ahora mesmo supónnos un desfase de máis de 200.000 euros anuales. Por exemplo. É dicir, que di eso, teña que montado a escola infantil, que sale licitación agora, pois probablemente temos que poñer, para o ano que ven, pois, de fondos propios, 130 ou 140.000 euros, cando estás poñendo 70, 80.000 euros, non? E iso sí non ten nada que ver con a mellor ou peor gestión, iso dá igual quen estuvera aquí nese aspecto, non? Eso todo vai agravando esa situación, non? Nestes casos concretos que plantexas, non, do lixo, evidentemente, tes túa razón, como facemos para que ese desfase non sea tan grande? É certo que aí influye moito que, por exemplo, todo o tema da xestión do punto limpio, co tema da reducida do papel, do plástico, etc., cando antes casi, co precios que tiñan o plástico, o papel, etc., casi compensaban os costes, agora non. Agora hai un déficit moi grande, cerca de 70.000 euros nesa xestión, non? Outra cosa que dispara. Están sin facer os cálculos, porque tampouco sabemos, do que vai supoñer a recollida do orgánico. E é certo que a lei di que o cobro desas taxas ten que intentar cubrir os costes. Non podes cobrar máis do que costa, pero intentar chegar a cubrir os costes. Claro, non o faz porque entón serían uns recibos brutales. O sea, deso, xa vistes que a auga é o único que máis ou menos pode estar máis ou menos equilibrado, que o ano que ven se vai a desequilibrar, por unha razón, porque vannos a subir tamén os costes a nós, non? Por exemplo, a auga que nos cobra a Dicción, probablemente a Dicción vai a subir os costes porque eles incrementaronse nos costes energéticos unha burrada, non? Entón está claro que vai a repercutir aos demais. Entón, todo isto nos leva a que, efectivamente, toda esa combinación de servicios che obliga a
a intentar, de alguma maneira, disminuir o déficit na medida que se poda, tendo en conta as circunstancias que hai. Tes moita razón unha cousa, parece un pouco, non o vamos a negar, o sea, un pouco paradóxico subir o IBTM estando as pistas como está. Eso, aí, se eu estuver nesa diría exactamente o mismo, de acordo? Pero aí tamén está o noso compromiso, precisamente, ao largo deste ano, que seguramente non seremos capaces de arreglarlas todas, nin o ben que quera a xente, nin todas elas, pero vamos a intentar que esa percepción mude nestes 4 anos en relación a como están as pistas do Concello, sabendo que as pistas hai de todo tipo. Pois tamén é un compromiso que temos. Pero, xa pasando ao BNG, a FOU, vamos a ver, nós, cando no anterior pleno plantexamos ese saneamento para reducir, eliminar o remanente de tesorería negativo que se va arrastrando, era independientemente desto. É dicir, son dúas cousas totalmente diferentes, que están conectadas, pero son diferentes. Está claro que, canto máis déficit haxa nos servicios, máis dificultades teremos no remanente negativo, máis se incrementando. É o que lles pasa, mire, a moitos concellos que tiñan remanentes positivos, non nos habían gastado, gastaron, fulminaron nos últimos 4 anos, e ahora se están atopando precisamente con estas circunstancias, que o que ingresan non cubre o coste dos servicios, entonces teñen un problema. Acabo de ler, e da prensa, a Estrada vai acabar subindo ahora o IBI, que, por certo, Begoña, no que falaba das familias, precisamente, eso foi un debate que tuvemos aquí, e dixemos, non vamos a subir o IBI, vamos a ter que facer ajustes en gastos de 60 a 70 mil euros, precisamente, para non subir máis cousas. Vamos a ter que facer tamén ese esforzo, sin tocar o que é a prestación de servicios e sin tocar o que son as axudas. Bueno, eso sí vai requerir unha disciplina do gasto, evidentemente, porque 500 euros aquí, 500 euros ali, 500 euros ali ao largo do ano, nun presuposto de casi 5 millóns de euros, evidentemente, podemos facer ese ajuste sin perjudicar os veciños. Bueno, pois é un esforzo que temos que facer nós. E pois decidimos, oye, non vamos a subir, porque evidentemente pode ser unha carga importante xa só os vehículos para as familias, non? Neso estamos de acordo, pero, bueno, tamén nese debate a xente plantexou que prefiere manter os servicios a recortarlos. Que teñen claro. E, oiga, se hai 60 personas na biblioteca, queremos que sean 60 familias, queremos que sigan 60 familias. Non queremos reducir esa historia. E nós pensamos así tamén, é dicir, creo que a xente valora máis que manteñan os servicios, ainda que teñan que pagar un poquinho máis, a que paguen algo menos e reduzcan servicios. Pero indo a FOU, a ver, non nos vamos a meter outra vez no debate da débeda, que xa lle expliquei no pleno pasado, bueno, se me alegra de saber que vostedes xa por lo menos hai esa aberta posibilidade de que efectivamente a Diputación se está falando efectivamente de que esos pais non se devolvan, de que eso pon levar, bueno, saberemos, pero para nós é importante é que se saísen, para min é un reto nestes 2 anos que son diputado, pois de logo avanzar neso e que obviamente se faga con acordo de todos os concellos, non? E que eu creo que a máis se vai a lograr. E creo que vai ser bo para Vedra. E despois, non, neses 2 millóns de euros non hai 400.000, porque ben sesa, xa expliquei outro día, se tiñamos póliza non temos préstamo, se temos préstamo non temos póliza. O sea, non é que teamos póliza e préstamo. Por tanto, non me suma usted 2.400.000, non, eses 400.000 é o remanente de tesorería, que ten razón, esa é deuda tamén, esa é deuda, evidentemente. Eso é deuda. Pero recorde que cando nos entramos aquí, o remanente era de menos 550 ou 560.000 euros e fomos capaces, nunha situación económica moito peor, na crise do 8, 9, 10 que nos collemos no 11, e fomos capaces de levantalo, fomos capaces de incrementar os servicios, fomos capaces de chegar onde chegamos. Mire, eu non estou contento con a situación económica, pero vamos, xa digo, non é unha situación que non seamos capaces de levantar o que ao final nos obligue a ter que reducir servicios e axudas. Non se preocupe que a nosa intención é que se nós o facemos moi mal e vostedes os fan moi ben na oposición e dentro de 4 anos están aquí gobernando, como lles dixen, que teñan o Concello saneado económicamente. E por lo demais, entendo, obviamente,
que o seu voto sea negativo. Non nos vamos a engañar, que somos todos maiorciños, nós tamén estivemos aí, non vamos a posición nunca vai votar a favor dunha subida aos veciños, iso é lógico, non? Bueno, nada, vostede non se preocupe tampouco que cando cheguemos xa sei que o Concello vai estar limpo e inmaculado. Seguro que sí. Bueno, vamos a ver, mire, varias cousas. Bueno, está ben que reconozcan que eso é débeda, por lo tanto, 2 millóns máis 400 son 2.400, non hai moito máis que darle. E un sustituto de outro e nada máis. É que hai que dicir que as matemáticas son tan fáciles que non. Sobre o tema do orgánico, recorde que nos todas as legislaturas traemos 2 veces como mínimo a pleno unha moción para cambiar o modelo de xestión do lixo. Recordo cando se falou dun modelo de xestión porta a porta e precisamente levaba o tema do compostaxe que se tivera feito cando nos o dixemos agora non tiñan consumo económico, pero bueno, recordo a Rogelio Lema e a Costa Camero dicíndome que claro, que eu non entendía como eran os de Vedra, porque os de Vedra, eso de fiscalizarlles se compostaban ou non, que eu non entendía como funcionaba os nosos vecinos. Os vecinos eran basicamente catetos, non como os de Arzúa, os de Allariz ou como os de Pontevedra, que sin ningún problema se lles podía fiscalizar se compostaban ou non para reducir a taxa de lixo. Pero, bueno, esos son debates que pasaron. Bueno, obviamente, o de reducir os servizos parece unha obviedade. Que me están propoñendo? Cargarse o SAF. Pero eso parece unha obviedade de tal calibre. Con obviedades non podemos traballar. Repito, que o máis doloroso de todo isto é que vostedes sabendo que o tiñan que facer porque, por exemplo, nós na campaña dixémolo. Dixemos que era inviable o Concello e que habería que mirar onde sacar as pelas e que probablemente había que subir todas as tasas porque deixaban vostedes un Concello na ruína. Bueno, tiñan que telo dito tamén, é dicir, fai unos meses non lle soberá pasado nada por contar este conto tan melodramático diante dos veciños, meeting a meeting. Porque unos meses despois, xusto curiosamente, cargan contra todos eles, os mesmos que lle votaron. Si xa non estamos falando do vos que son vostedes porque lle votan todo o mundo, estamos falando de datos matemáticos. Os datos matemáticos son independientes absolutamente da emoción de unha persona votando. É que a matemática non responde á política. A matemática é a que hai. Teñen vostedes o Concello na ruína. É vostede o alcalde con unha peor xestión da historia da democracia este Concello. Pero se non hai moito máis que darle, pero se mo están dicindo vostedes mesmos. Se teñen que pedir un crédito pola vía de urxencia que niños bancos lle veñen a él e agora teñen que renovar unha póliza como podan, porque se non teñen un pedazo de problema. Pero que me están contando, hombre? Se son vostedes mesmos os que nos lo están contando a nós. De acordo? Xa non hai moito máis. Hombre, conte vostede a batalla que queira e vende a na taberna como lle apetece. A realidade é a que hai, non hai moito máis. Por alusións. Mire, eu pido por favor que retire ese comentario, vale? Porque usted dalle voltas torticeiras, xe yo dixen outro día, vale? Nin eu escoitei a Rogelio Lema, que non está presente, nunca lle escoitei, nin usted me escoitou a min, aquí chamarlle catetos aos veciños. Se é algo que usted soña e usted pensa, é usted mesmo moi libre, vale? Pero non me gusta que lle dé volta esas palabras faltando ao respeto a esta persona, a Rogelio Lema, e, por extensión, a todos os veciños. Nós non falamos, nunca consideramos que os nosos veciños nin son catetos, nin lle faltamos ao respeto, ou procuramos non faltarlle. Así que fago o favor que estamos nunha institución soberana que merece un pouco de respeto, tanto a institución como aos veciños como a nós. Vale? Vale, mira, efectivamente, é unha interpretación miña. Cando alguén me dice dende esa parte que eu non entendo os veciños e que os veciños de Vedra son particulares e diferentes a outros, esa é unha interpretación que fixen eu dunha forma torticera. Mira, Fou, sigues insistindo con as palabras moi elocuentes que o Concello está na ruína. Non está na ruína, que estén tranquilos os veciños. De acordo? E iso iremoslo vendo paso a paso nos seguintes meses e nos seguintes anos. De acordo? En primeiro lugar, despois, eu creo que vostede descoñece bastante a realidade dos concellos de Galicia. E ten razón unha cousa, as matemáticas son matemáticas. Pero eso sempre, en todos os ámbitos, en todos os aspectos. Entón, cando discutamos aquí calquer tema, cando entregamos matemáticas e entregamos datos, traemos datos certos e reales. Non se preocupe que os vamos a contrastar. Cando sea o seu momento do lixo, tamén.
Bueno, pasamos a votar. Votos a favor. Votos en contra. Bueno, pois apróbase con 8 votos a favor do PP, 5 votos en contra, 3 do BNG e 2 do PSDG-PSOE. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é a aprobación se procede da modificación da ordenanza fiscal número 12, reguladora da taxa por actividades e servicios relacionados coa higiene urbana. Informe da Comisión de 24 de outubro, visto a necesidade de modificar a ordenanza fiscal regulada da taxa por actividades e servicios relacionados, considerando que a última modificación das tarifas entrou en vigor o 26/12/2012, propónse modificar o anexo de tarifas mediante a actualización do IPC das cantidades en vigor, coincidindo o importe proposto no seguinte: modificación da ordenanza aplicable dende 12/2012, actualización do IPC a 9 do 23, último disponible, variación do índice xeral nacional segundo o sistema IPC 20,10. Visto o informe da Secretaría, o estudio técnico económico, a documentación que obra no expediente, a Comisión emite o seguinte ditame. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación da ordenanza fiscal número 12, regular a taxa por actividades e servicios relacionados coa higiene pública, someter a dita modificación da ordenanza fiscal á exposición pública, publicar o acordo definitivo no texto íntegro das modificacións da ordenanza, a Presidencia entrará para explicar a modificación proposta, expoñendo que se trata de actualizar o IPC e que aínda non se consigue recadar o custo do servicio, xa que o déficit superaría así os 100.000 euros. A Comisión de Economía e Especial de Contas, con votos en contra do BNG, PSDG, PSOE, informa claramente citada a proposta. Bueno, aquí, repito, non vamos a repetir o argumento de debate, simplemente só deixar que o incremento do IPC desde o 2012 hasta ahora, o que os técnicos estableceron, que o recibo, eso hai que aclararlo, o recibo estaba en 68 euros, estamos falando da vivenda, o sea, o recibo tipo, estaba en 68 euros e pasaría a 82, isto é, subiría 14 euros. Isto aclaro porque os recibos tamén, sabedes que se aplican bonificacións de programa e se repercuten no recibo, por tanto, se antes era un recibo 68 e tiña unha reducción do 10 ou un 15%, agora exactamente igual. Bueno, se siguen aplicando as bonificacións, se tiña unha reducción o sea, se era un recibo de 82, se siguen aplicando as bonificacións, ten esa reducción do 10 ou 15%. O dato é que subiría 14 euros. Non? Como ben dicía antes, Begoña, no informe económico, a pesar desa subida, bueno, os costes de prestación de servicio está en 303.000 euros e a recaudación prevista en 196.000, cerca de 200.000, co cal o desfase sigue sendo de 100.000 euros. Nada máis. Bueno, eu teño unha dúbida. Gustaríame saber cal é o motivo polo que Sepígrafes 1207, 1208, 120.801, 120.802, 120.803 non se actualizan dende 2008. Bueno, xa se debatira daquela, porque eses dous epígrafes son o de fábricas, talleres de reparación de automóviles, mercados, supermercados, comercios, porque eles xa teñen que gestionar parte do seu do seu lixo. En o caso de mercados, supermercados, os seus recibos, é pensar que hai recibos de 1.800 euros, que xa son recibos moi elevados. Xa iso mesmo xa se fixo no 2012, que foron dos epígrafes no seu momento que non afectan realmente tampouco o que é o incremento da recaudación, e vamos, os mesmos argumentos que se utilizaron daquela foron os de agora. Unha cousa é que entendamos que teñen unha sobrecarga, pero que non se actualicen desde 2008 non será demasiado, quero decir, e lendo eses epígrafes
non será demasiado. Mire, xa digo que daquela incluso a reclamación que tiña no supermercado era que non entendía polo pouco lixo que se daba como pagaba 900 ou 1.800 euros. Entón nós dixemos, nós baixar nos vamos a baixar. E xa digo, gran parte é igual que dos talleres. Hai talleres que teñen que gestionar eles todos os seus residuos. Son talleres. Claro. Pero non genera ningún residuo para un contenedor verde, para entendernos. Entonces, Sí, eu non digo que non, pero forma parte do negocio. Claro. É como se tes unha quimiquera. Ti te imaginas que hubiera unha empresa que fabricara químicos en Vedra e que non se lle subira a tasa de recollida de lixo, porque ou se ti tes unha empresa que ten un consumo externo que pertence ao teu modelo de negocio e entonces non te subo o imposto de camiones porque ti xa pagas moito de non sei que. Son cousas diferentes. É dicir, unha cousa é a recollida do lixo e outra cousa é que ti xeneres un residuo que como parte do teu negocio costa cartos, co que cual tes que contar para xenerar o teu negocio. É que non ten nada que ver, Outra cousa é que podas asimilar que un aceite é un residuo, pero non ten nada que ver, é outra historia. Son vías diferentes. No, eso é un delirio, A ver, pode estar... Porque non as granxas, porque teñen que meter os purines na terra? Porque non lle sacamos o chisme ás granxas? Tamén teñen un incremento, un residuo que teñen que pagar. Estamos falando, nós seguimos exactamente o mesmo criterio que seguimos no ano 2012, xa non cambiamos exactamente o criterio, mas a argumentación daquela, que pode estar de acordo, non, pero eso é un manifiesto que estou absolutamente en desacuerdo, porque son modelos de negocio, e eses modelos de negocio incorporan eses costes. De verdade que é un delirio, o sea, non é moi normal, eso non é moi normal. E nada, máis unha cosa que se me ocorreu, o sea, que me recordei de decirle antes, a súa capacidade para negociar a devolución do PAI dende a oposición á Deputación a que teño eu para negociar con vostede calquera cousa. Cero patatero. Con todo o cariño do mundo. Pois, con todo o cariño do mundo... Gustaría que non fora así, pero é cero patatero. A ver, con todo o cariño do mundo, asumo o reto. Vale. Bueno, pois... Tamén, con todo o cariño ao mundo. Bueno, oye, dentro de 2 anos xa veremos. Ou dentro de 3 ou 4. Bueno. Algún momento acontece que eso se conveniará e porque o xoi o bloqueo queren. Vamos, non me cuentes batallas. Todo demais o que che apeteza. Pero vamos. Bueno, efectivamente, pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Bueno, pois apróbase con 8 votos a favor do PP e 5 votos en contra, 3 do BNG e 2 do PSG e PSOE. Pasamos ao seguinte punto do día, que é a aprobación se procede da modificación da ordenanza fiscal número 13, reguladora da taxa por rede de sumidoiros. Informe da Comisión da 24 do 10, visto a necesidade de modificar a ordenanza fiscal reguladora da taxa por rede de sumidoiros, usando que a última modificación das tarifas entrou en vigor o 28/12/2020, propónse modificar o artículo 5º o cota tributaria mediante a actualización do IPC das cantidades en vigor, excepto para os importes por cometidas, coincidindo o importe do imposto co seguinte: modificación da ordenanza aplicable dende o 12/20, actualización do IPC a 9/2023, variación do índice xeral nacional segundo o sistema IPC 16,20. Visto informe de secretaría, informe técnico económico, documentación do expediente, aprobar inicialmente a modificación de ordenanzas, someter a exposición pública, publicar o acordo definitivo e o texto íntegro das modificacións. A Presidencia expón que se trata da actualización do IPC e que a recadación aínda non alcanza o costo de servicio, existindo un desfase de máis de 109.000 euros. A Comisión de Economía Especial de Contas, con votos en contra do BNG e PSDG, informa formalmente a citada proposta. Ben, aquí, igual que no anterior, simplemente os datos, a actualización do IPC, que curiosamente, en que esta xa foi unha Francia que se actualizou en 2020, curiosamente, os costes para xa vistes por IPC un 16%. Entón, aquí pasa o recibo de 66 a 76, sube solo 10 euros
Como este informe económico, tamén, aquí, este sempre foi un servicio moi deficitario. Os gastos están en torno aos 160.000 euros e os ingresos previstos en torno aos 50.000 euros, non? Por cal, ao final temos un déficit que vai estar en torno a 110.000. É certo que por o ano que ven se incrementan unha cifra importante de usuarios, por tanto, de aportacións, pero tamén é certo que precisamente por aumentar a rede de sumideros aumenta tamén o coste de mantemento. Iso supoño que se equilibrará. E nada máis. Bueno, pois nada, partindo do principio básico que é a única tasa que me gustaría pagar a nivel personal e que probablemente nunca ten a oportunidade de pagala, pois vamos a opoñernos igualmente. Aquí nesto sí que quixera decir algo. Non entendo como se está facendo este traballo, porque hai xente aquí no centro de Vedra que está pagando recibos de Urbana, e como ben sabedes, tedes que dar servicios de agua, de luz e de alcantarillado, e andades levando estes servicios por outro lado. Bueno, contestando a Suso, yo recordo que se alguén está levando a rede do alcantarillado a parroquia de Vedra, é este equipo de goberno. Digo, antes que nós gobernaron outros de outras opcións políticas que nunca se preocuparon por ter o saneamento aquí. E falo de outras opcións políticas diversas, varias, incluído o noso partido. O noso partido. Pero antes de nós estuvo o PP, estuvo os independientes, estuvo o PSOE. E o PSOE entre nós 14 anos. O sea, sí, eu creo, isto hai que recordarlo. E como vostede sabe, se un dos nosos plantexamentos é completar precisamente os vertidos ás depuradoras que están feitas, en ese aspecto entra obviamente a capital. Non só porque estean calificados de urbanas, efectivamente, que lle pasa a outros concellos, últimamente en Santiago tamén, se leen un pouco a prensa, senón porque a capital é onde están o colexio, o centro de salud, o concello, etcétera, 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 e obviamente creo que hai cubrir de servicios. En este caso, un servicio básico de saneamento. E iso é o que está proyectado, non? Nestes 4 anos, pois, poder completar a maior parte da parroquia de Vedra. Esperemos poder alcanzar, sobre todo, pois, unha gran parte. Se vai chegar a tua casa ou non, intentaremos, non sabemos, pero intentaremos intentar. A casa de Suso seguro que pronto chegará. Bueno, pasamos... Solamente unha aclaración. Levades 12 anos gobernando, claro, só faltaba que despois de 12 anos non hubiera desfeito o 16% do alcantarillado da capital. Claro, es que a este ritmo, pues, probablemente necesitamos 60 anos para acabar o alcantarillado que ten, por exemplo, o Queixón. Neste mesmo tempo se fixo prácticamente o 100% de Santa Cruz. E está moi ben, porque son tan vedreses como nós. Casi podíamos marchar para ali e decidir que aquela era a capitalidade municipal en estas circunstancias, sin problemas, Insisto, creo que nós somos o equipo de goberno que aquí, no que é na capital, na parroquia de Vedra, estamos intentando levar os servicios básicos e o demostramos con feitos. Vamos a votar, votos a favor. Espera, querías falar? Perdón. Cantos anos levas gobernando, Carlos? 12 anos. 12. Xa podía estar algo máis extendido. É bastante triste que non chega ao concello, que non chega ao centro médico, e como decía antes, que teñas que pagar un recibo de Urbana e que non che presten os servicios e que teñas no medio dun monte e que che os presten, é bastante triste. Porque despois o seguinte problema disto é vir falar con Clara e as pejas que che pon. Suso, somos conscientes desa problemática e repito, sabedes, xa que falamos de números e matemáticas, que me gusta Fou, un dos servicios máis caros, non de manter, sino tamén de facer e de estender, é o saneamento máis en Galicia e máis en Vedra
ca distribución xeográfica e ca topografía que temos. Iso creo que non se escapa a ninguén. Repito, creo que estamos facendo un esforzo que a todos nos gustaría que fora máis e máis rápido, por suposto, a nós os primeiros. Pero, bueno, repito, creo que os feitos demostraremos que nos temos un compromiso, non? Non é que nos gustaría que o esforzo... Imagínate que recoñece que estás facendo un esforzo. O que nos interesaría é que fora un esforzo equitativo, non desproporcionado ou desequilibrado. É dicir, equitativo. Con eso casi chegábamos a un acordo. Ademais, bueno, no contexto do saneamento é tan caro tamén porque mira que nós propuxemos fai anos xa outros modelos que eran moitísimos máis baratos, pero seguimos utilizando o mesmo modelo de sempre que sabemos que é imposible con este modelo conseguir o 100% deste concello. Non, eso temolo falado ti e eu, temolo falado moitas veces, incluso o propio conselleiro recoñeceu que o modelo actual é inviable. Palabras túas, ou me equivoco. E nunca intentachedes en ningún momento cambiarlo, ni facer un proxecto piloto, ni nada. Hai moitos concellos que teñen proxectos pilotos funcionando. Aquí nunca se intentou. Aparte de todo, bueno, xa... Vale, se non vamos a entrar nese debate, obviamente que non tocose, pero sí que é certo que ti tamén eres constante en certas palabras, sempre casi chegamos ao acordo, e nunca chegamos ao acordo, sempre é culpa nosa, obviamente. Despois, o de hai moitos, eu che pido, e a mellor tes razón, hai moitas cosas que dir, pero cando des así, oye, eu agradecereche moito que me digas, mira, Carlos, chama, maita este concello, e fala con fulanito, menganito, citranito e menganito. Non digas, hai moitos. De acordo? E, respondendo a Yolanda, non vou negar unha realidade, e evidentemente nós estamos explorando tamén outras opcións, e así tamén o transmitimos aos veciños, Dicir, cando dixemos, vamos a completar as de pruebas que temos, e obviamente para o resto do concello temos que explorar outras opcións que sean máis sostibles, porque xa non se trata só de facer inversión, se trata de soster a inversión, non? De acordo? Entón, neso andamos. Bueno, pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Bueno, pois apróbase con 8 votos a favor do PP e 5 votos en contra, 3 do BNG e 2 do PSDG-PSOE. Pasamos ao quinto punto, que é a aprobación se procede da modificación da ordenanza fiscal número 20, reguladora da taxa por abastecemento de auga. Informe da Comisión de Economía do 24 do 10, vista a necesidade de modificar a ordenanza fiscal reguladora da taxa por abastecemento de agua, considerando que a última modificación das tarifas entrou en vigor o 25 de 6 de 2012, propósito modificar o artículo 5º, base imponible a coda tributaria, mediante a actualización do IPC das cantidades en vigor, coincidindo o importe proposto co seguinte. Modificación da ordenanza aplicable dende 6 de 2012, actualización do IPC ao 9 do 23, variación do índice xeral do IPC 22,60. Visto informe de Secretaría, visto informe de Servicio Técnico, vista a concesión do expediente, aprobar inicialmente a modificación do ordenanza fiscal número 20, someter a modificación do ordenanza fiscal a exposición pública, publicar o acordo definitivo do texto de modificacións do boletín oficial da provincia. A Presidencia expón que a modificación supón a actualización das tarifas de acordo co incremento do IPC. A Comisión de Economía Especial de Contas, por votos en contra do BNG, PSDG, PSOE, informa finalmente a cidade da proposta. Doña Yolanda Vieiro solicita que se publiquen as actualizacións en vigor antes do pleno. Bueno, neste caso, tamén, desde o 2012, que estaba sin actualizar, e actualizar simplemente o IPC. Además, está creo que nas ordenanzas, previamente da agua, alcantará, o sea, xa viña establecido que había que actualizar o IPC, non? Sí que é certo que nesta os gastos están en 154.000 euros e os ingresos que se prevén son de 146, co cal habría só un déficit de uns 8.000 euros, ainda que, como contei antes, é probable que na realidade o déficit xa maior, porque probablemente todo fai prever que neste caso nos que compramos agua, Boixón nos suba, porque xa vos digo, os costes de xestión da agua mesmo se disparan nos 2 últimos anos, fundamentalmente polo tema enerxético, unha barbaridade, non? Pero, bueno, iso é o que nos pensamos. Nada,
pasamos a votar. Votos a favor, votos en contra. Pois apróbase con 8 votos a favor do PP e 5 votos en contra, 3 do BNG e 2 do PSOE. Esperar. Bueno, ahora xa me comunican que o BNG presentou, habría, sabes que está fora do orden do día, por tanto, teríamos que votar a ausencia. Eu o que diría que antes de votar a ausencia, bueno, se queréis expoñer a cuestión. Sí, bueno, hai pouco que expoñer, é dicir, o tema de Gaza, bueno, eu creo que estamos todos de acordo, porque non hai, todos estamos de acordo en que os de Hamas cometeron un acto terrorista despreciable e que o Estado de Israel está destrozando os palestinos. Quer dizer, que cando se fala da guerra de Israel contra Hamas é unha forma errónea de chamalo, ou voluntariamente errónea, porque están facendo unha guerra do Estado palestino do Estado de Israel contra todos os palestinos. É dicir, están forzando unha Nakba. Si sabedes o que a Nakba foi a expulsión de 750.000 palestinos de Israel para poder ocupar o seu territorio nos anos 46, se non me recordo mal. E agora están forzando, aproveitando un acto terrorista, unha nova Nakba para forzar a expulsión de 1,5 millón de gazatíes e poder ocupar o territorio que, por outra parte, xa están ocupando en outras partes de Palestina. Eu creo que en Petit Comité todos estamos de acordo en que separamos perfectamente o que é un gran pueblo que é o xudeu do que é un goberno miserable, que é o goberno actual de Israel, e simplemente son cousas que caen polo seu propio peso o que poñemos na moción. A moción está relatada por a xente de Galiza Pro Palestina. Bueno, no meu caso particular, creo que estou, quer dizer, na miña familia teño xudeus carnais, primos carnais que son xudeus, e teño primos carnais que son, primos políticos que son sirio-palestinos procedentes daquela nata de origen, daquela expulsión da guerra dos 6 días, procedente da guerra dos 6 días. Creo que está máis que justificada a moción e que calquera outra cosa sería prácticamente insultante. É dicir, solamente hai que mirar a televisión para darse de conta que o que solicitamos non é ninguna... Nos presentámosla porque o bloque estivo históricamente ligado a xente de Galicia Pro Palestina, militaron moitos palestinos no bloque e formamos parte de unha organización que estivo moi ligada históricamente a Palestina. Pero, bueno, eu creo que é de bien nacidos ser bien agradecidos e, neste caso, ese é un delirio ver as noticias todos os días. Creo que non se necesita máis explicación. Vamos, solicitamos o voto favorable para aprobar a urxencia e o voto favorable en posterior. Eu ni siquiera vou a defenderla despois, porque non hai necesidade, todos sabedes o que está acontecendo, de defender unha moción na que se solicita que se pare a guerra, que se poda levar... O sea, si estamos... Eso sería equivalente a decidir que o Estado, polo feito de que aconteza ETA, poda bombardear ou expulsar a 1 millón de vascos de Euskadi. O sea, es una barbaridade de tal calibre. Entonces, bueno, solicitar que teña que ir a un tribunal internacional que vaya, que se pare inmediatamente a guerra e que se permita o suministro de víveres da población palestina, non creo, bueno, están, si queredes levo, pero vamos, non creo que sea necesario. Nada máis. Bueno, a ver, ti agora falas moi ben e tal, pero se un lea a moción, a ver, non é exactamente así o que plantexadevos aquí, Corríxeme, pero teño aquí diante, a verdade que tu vin agora pola tarde, sabes que non estou ben aquí, xa que desenfala a batería. Desenfala. Entonces, déxame falar, argumentar,
que ninguén discute que todos estamos, como ti ben dixeches, que todos estamos en contra da guerra, que todos estamos en contra da violencia, que estamos en contra das imágenes que se están vendo, non? Pero digo, da guerra da violencia, pero tamén veña de onde veña, non? O sea, que todos estamos de acordo na defensa dos dereitos humanos, non? Eu creo que ninguén daqui non ten ninguna dúda de que todos estamos de acordo neso. E máis, sabedes perfectamente que non é o caso personal, é unha acción de vida, non? O rechazo de calquer tipo de violencia e a defensa da paz entre todos os povos, entre todas as persoas. Pero, repito, veña de onde veña, non? E máis, eu non me plantexo que esta sea unha historia de bons e malos, entendes? E que uns sean bons e outros sean malos, etc. Porque na miña conciencia personal, eu creo nas persoas en todas, tamén igual sean palestinas, israelitas, blancos, negros, homes, mulleres, me dá exactamente igual, non? Eu simplemente creo que un acto que está mal, veña onde veña, está mal e hai que rechazarlo, non? E isto, eu creo que é un tema, hai unha parte, porque además é certo que mezclarse aquí cuestións humanitarias con outras que non son tan así, que requieren un certo sosiego de debate, un tema bastante máis complexo, de acordo? Pero claro, ti non dixeches, vos plantexades, bueno, pois, toda unha serie de cuestións e apoiades a Asociación de Galicia por Palestina, non? É como se fades un posicionamento político claro de que neste asunto hai un ente que é malo, malísimo, e ben que o aclaraches, non está falando do povo xudeu, está falando do goberno de Israel ou do exército de Israel, etc. Pero recordoxe, ainda que ti dixeches aí que falaches de Hamas, do acto terrorista Hamas, pero repítoche que a moción, aquí na elección pon Hamas unha das organizacións máis importantes da resistencia nacional palestina. Eso é Hamas, e non estou falando do povo palestino, estou falando de Hamas. É unha organización terrorista que tamén realiza actos de barbarie, tamén a vista de todos e con vídeos, efectivamente, con reféns ahora mismo, etc. E isto non estou eu defendendo tampouco o povo de Israel, que evidentemente isto non quer dicir que cando Hamas no 7 de outubro lanza 3.000 foguetes e cruza a fronteira para cometer barbaries, pois isto tampouco quer dicir que Israel poida obviar as declaracións de Xenebra ou calquer outro tratado internacional que establezca a protección da población civil e defina os crímenes de guerra. De acordo? Por tanto, eu non estou falando dunha historia de bons e malos. Eso para empezar. Entón, a min, que, claro, hai na declaración palabras cara ao final, cara ao povo de Israel, como xenocidio, limpieza étnica, etc. Falas aquí mentiras, oye, nun conflicto minten todos, uns e outros, minten todos. E logo, hai outra serie de consideracións que evidentemente terán un subtacto histórico e argumentario como poden ter pola outra parte, que eu non conozco tampouco, e reconozco que neste aspecto tampouco son un especialista, pero sí podo falar como Carlos e como alcalde e como este grupo de goberno que, claro, cando aquí se fala en defensa dos dereitos humanos se fan 9 declaracións e ninguna delas se fala de Hamas. Home, eu entendo que a defensa dos dereitos humanos é tanto de un lado como do outro, non? Porque cando teñen ahora a non sei cantos reféns, iso tamén atenta contra os dereitos humanos, ou cando entran unhas casas para asesinar a X personas, pois atenta contra os dereitos humanos. Por tanto, mira, eu, como máis, quero unha boa fe de todos que estamos aquí, e creo que todos queremos o mismo, pero tampouco quero mezclar posicionamentos políticos con as circunstancias que ocurren. Eu che a propoñer que ou ben, porque para nós é moi fácil dicir, mira, non votamos a favor da urgencia e levámola ao pleno seguinte e que sexa cada un que plantexe os posicionamentos que teña, non? E eu creo que, a máis eso, pois se queredes debatir todos os puntos da moción, eu creo que
salvo o punto 1 e 2, o resto dos puntos non habría ningún problema en coller e debatilos, teñamos a postura que teñamos cada un e o argumentario que teñamos cada un, etc., no seguinte pleno. Sí que é certo que a situación actual, se queremos facer algún tipo de declaración xa urxente, home, eu creo que ten que ir por unha... mira, incluso eu traio aquí algunhas propostas, pero utilizo as súas dúas primeiras. Eu, a segunda, non teño ningún problema. A asistencia inmediata, produción cercada en Gaza, cobertura das fronteiras e entrada da axuda humanitaria. Incluso iba a tachar con autorización xornalista non, pero esta me dá igual que quede. Eso non. Iso, obviamente. Iba a decir que nós temos aquí a nosa petición que en DESA se pasen todas as... separen todas as hostilidades, actos de guerra, violencia, por tanto, de un lado como do outro, na Franxa de Gaza, Israel e Cisjordania, que por parte de todos se respeten exclusivamente os dereitos humanos, que se manteñan abertos e seguros os corredores humanitarios en dita zona, que permanentemente, e que se chegan a acordos xa por parte de toda a comunidade internacional para resolver un conflito histórico entre Israel e Palestina para que os dous históricos povos alcancen a paz e poidan vivir e convivir en armonía. Pero esta, ni siquiera plantexo eso. Pero sí, lle diría, e lle propoño, ante de votar a urgencia, mire, do punto terceiro en adiante, que ten moito contido político, ten moito debate, pero nos dos primeiros puntos, o segundo, incluso deixándollo como ten, o primeiro, o cesamento do fogo e fin inmediato dos ataques do exército sionista, hasta lle deixo as palabras sionista e o exército sionista, contra Gaza e Cisjordania, pero mételle unha frase máis, e o fin dos actos terroristas de Hamas coa liberación inmediata dos todos os reféns. Eu creo que esas dúas cousas, independentemente dos posicionamentos políticos, todos que estamos aquí, podemos aprobarla. E os outros puntos, que non ten ninguna urgencia de debatirlos ahora ou dentro de un mes, deixalos para... Con eso non estou dicindo que aparte a moción, simplemente que acordemos hoxe eses dos primeiros puntos e os outros puntos todos, deixémoslo na moción tal como a ten, para o seguinte pleno. O problema que temos é que isto non é unha moción nosa, é unha moción dos palestinos que nos solicitan o seu apoio, que decir, podemos organizar unha, pero como decía o secretario en alguna ocasión, este non é o foro para falar de política internacional. É unha proposta que nos fan en Galicia pro Palestina e nos traemos aquí. Sobre esa frase de Hamas, que non digo que non estea desafortunada, hai que entender que Hamas, e que ao mellor o problema é un problema de descoñecemento. Díase de conta que Hamas era unha organización política que ganou unhas eleccións e que nese momento se decidiu que se construía en Gaza unha cárcere. Desto fai 15 anos. E eles exercen un dereito de autodefensa que é unha catástrofe o que dixeron. Estou de acordo con eso. Pero imagínese vostede que cada vez que fai un pozo de agua e que Israel detecta que ten un pozo de agua, yo hormigona para que sea dependiente deles. O imagínese que cada vez que hai que decir, es que es un montón de agravios uno detrás de outra, e non se está justificando nada. Non hai unha gota de sangre que seña justificable. Efectivamente. Pero, de todas formas, repito, ahora mismo é unha situación que está afectando de unha forma particular aos palestinos. Hai tamén 200 rehenes israelitas. Ahora mismo non é unha proposta nosa. Se fora unha proposta nosa non teria ningún problema en falar dela. É unha proposta. Aquí o que se trae é a mesa unha proposta da asociación máis importante que hai en Galicia, Palestina, e a nivel do Estado das máis importantes. Se pon encima da mesa e se propone para a urxencia, para a votación, o que queirades. Que decir, nada máis, nos vamos a votar a urxencia a favor. A urxencia, e logo faced o que queirades. Non é unha cuestión, se queredes, despois facemos en outro momento un alegato, o que queirades, non é o foro, pero bueno, nos mandan unha solicitude e nos a presentamos e non tocamos unha coma porque non nos pertence tocar. Vale. E estamos no 99% absolutamente de acuerdo, como todos deben ser. De todas formas, se nos podemos a mirar punto por punto os puntos que non lle gustan, es que non hai moito máis que darlle, que vostede recolle os acordos aprobados na ONU, os incumplementos fragantes, todo o que aconteceu dende o recoñecemento dos dous estados de Oslo. Se te pos a mirar a historia, é un delito, como decía Fidel Castro, a historia me xulgará. O sea, eso é para a eternidade. O Estado de Israel nace de unha maneira totalmente co acordo universal, incluso dos propios palestinos. O acordo de Oslo foi transversal,
E non hai unha equiparabilidade porque un dos estados con maior tecnoloxía máis desarrollados do mundo contra un dos no estados máis miserables que existen. Son 2 millóns de personas encerrados coa maior densidade do mundo. Cidades se conta que Gaza, de un lado para outro, non chega nin a 40 kilómetros. A mellor densidade poblacional do mundo, a metade menores de edad, que están humillados. Alguén pensaba realmente que isto non aconteceu, o sea, despois dunha humillación de décadas? Canto tempo se pode humillar a un pobo? Canto tempo se pudo humillar cos tratados despois da Primeira Guerra Mundial os alemanes? Que pasou despois? Que se espera a Israel que pase con eles? Vostede que lle gusta tanto a Segunda Guerra Mundial. Que non aprendeu? Quer dizer, isto dá igual, que nós podemos facer o que queiramos. Non é un alegato meu ni nada. Repito, nos traen os palestinos unha moción para que nos debatamos aquí si queremos e aprobamos. Nos vamos a votar favorablemente, sabemos onde estamos. O resto que fago que ya veréis. Bueno, a maioría das cousas xa as dixo Fondo, non nos vou repetir, a verdade é que como historiadora que son, ás veces, gustame dicilo, decir que esta é unha guerra igual é unha vergonza, pero unha vergonza que leva décadas sucedendo. Un Estado de Israel, con todos os apoios internacionais que ten, que son todos, contra que vai roubando cachiños a cachiños dun Estado que estaba antes que eles, o sea, nun territorio que pertencía a eles dende antes do ano 48, cando se fundou Israel, e que eso, en cada guerra, en cada tal, jamás fixo mal. Claro, obviamente todos sabemos que jamás fixo mal, pero fixo mal sobre todo porque lle doulle o que necesitaba Israel, que era a oportunidade para acabar con todo o que lle quedaba, con todo, era o que necesitaba, unha pequena cousa para que acabar con todo, é o que están facendo. A complicidade do mundo, No, que a complicidade de Estados Unidos, que xa sabemos por qué, e da Unión Europea, de moitos países da Unión Europea, tamén sabemos por qué, e se non o sabemos hai que solo ler un pouquiño quen está detrás da economía de certos países. Entón, pois, é que xa a palabra guerra xa aquí non é unha limpieza étnica, como di a moción. E nada, é o dito. Hai pouco máis que... Que quede claro que o que fixo jamás é unha auténtica barbaridade. Sí, o sea, por eso... Que non hai ni siquiera, o sea, non hai palabras para describir, é unha auténtica barbaridade. Pero era o que necesitaba Israel. Sí, bueno, eso xa son, pero non ten que ver coa moción. A moción é unha proposta da xente palestina que vive en Galicia, nada máis. E todo o demais son apreciaciones que na taberna están ben aquí, non fora. Con perdón. Vamos a ver. A nivel de gestión da moción, entendo o que estás dicindo, Fou, nese aspecto, pero eu creo que, polo menos de a nosa parte, me gustaría que tamén o Partido Socialista o dixera, nós temos claro que este é un tema máis complexo, vos mesmo estás dicindo do que está falando. Obviamente a moción presentada, que se non se debate ou se vai se debatir, obviamente no pleno seguinte, como non pode ser de outra maneira, e eu simplemente insisto, non, de que eu creo que aquí se mezclan na propia moción pronunciamentos que vamos estar de acordo ou non, e podemos debatir, e podemos justificar, etc. Non? Pero posicionamentos que ninguén de nos vai estar en contra en relación a temas humanos con outros posicionamentos que xa son, por lo menos, cando menos, máis debatibles e máis políticos e máis, como decides, de estrategia xeopolítica ou política internacional, non? Que non nos corresponde siquiera a nos meternos. Pero, bueno, eu simplemente o que quero mostrar, que estou convencido que os tres de que estamos aquí, e vos mesmos estás dicindo, que utilizando os dous primeiros puntos sin tocar, xa digo, no segundo ni siquiera tocando unha como asistencia inmediata a población cercada en Gaza, cobertura das fronteiras e entrada humanitaria, hasta con autorización sionista ou non. Estamos totalmente de acordo. É desde xa. E o punto 1, o cesamento ao fogo e o fin inmediato dos ataques do exército sionista contra Gaza e Cisjordania, sumándolle isto de, porque non ten ningún sentido
que digamos que o que fixo Hamás é unha animalada e non o poñamos aquí, e o fin dos actos terroristas de Hamás coa liberación inmediata que hai ahora mesmo, ainda siguen tendo os reféns, non sería normal que nós mesmos tampouco pedíramos eso, porque uns son de primeira e outros de segunda, con todo o que pode ser desequilibrado, etc. Por iso empecé que o meu posicionamento sea un posicionamento que vai me salir simplemente, para mí todas as persoas son exactamente iguales. Logo, temos outro debate, son máis fortes, outros menos fortes, etc. Pero unha salvajada, unha animalada, veña de quen veña, é rechazable. O que está claro é que van a la certeza de 2.000 palestinos por 1.000 Suso. israelitas. E eso Eso tamén está moi claro. Sí. Suso, o que estou dicindo é que... Suso, estás justificando entón os mortos de primeira? No, eu non estou justificando. Bueno, pois, eu... Estou dicindo que van a la 10.000 palestinos. Suso. Que a Israel, como país, ella que caer a cara de recontra. Suso. E vou dicir outra cousa, señor alcalde, mire unha cousa. Isto, máis tarde ou máis cedo, vai a arrancar o focinho. Porque hai unha cousa, hai que posicionarse. E eu non... Hai que posicionarse. E da noite para mañana cambia a cousa. E isto estou poñendo os focinhos. Porque non vai a pensar usted que realmente os apoios como dixe. Suso. Non ten razón. Suso. A ver. Suso. Para. Suso. Vamos a ver. Suso. Eu non sei se me expliquei ou non me expliquei. Eu estou dicindo, o meu non é ni siquiera un posicionamento político, ni siquiera un posicionamento de partido, un posicionamento personal. Eu estou en contra absolutamente de todo tipo de acción violenta, asesinato, guerra, etcétera, etcétera, etcétera. Absolutamente, non justifico ningún lado nin outro. Unha acción rápida dende un lixeiro coñecemento. Mire, primeiro, Hamás foi financiado por Israel no seu nacimento. Segundo, cando os gazatíes de Hamás collen a 200 personas que non existe xustificación posible, vale? E os secuestran, eles non están secuestrando a 200 persoas, están secuestrando a 200 persoas que están no seu territorio histórico. É dicir, é que é moi complexo, é dicir, nós non somos quen, se queren, ou non sei o que podemos facer, é chamar a xente de Galicia por Palestina e esas preguntas ya fan a eles, é dicir, que estou de acordo, pero é como si, é como si unha colonia de, non sei, e é unha barbaridade, é dicir, é unha barbaridade o que fixo Hamás, pero dende o punto de vista deles, eles están secuestrando a xente que están colonizando, o sea, están secuestrando a xente que está colonizando o seu territorio, é que é moi complicado. Bueno, e acabou o debate, de verdad que é un debate que non este o sitio, ni me gusta tan seguir. Perfecto, pero precisamente que eu non debato que sea complicado ou non sea complicado. Eu digo que para mí ni siquiera justifica que este no meu terceiro facer un acto ese tipo. E eu non estou defendendo Israel, Suso. Espero que non. Ben, estou defendendo... No, escoita, non se trata de defender... Suso, para que non se entendas. Eu, porque supoño, e en eso foi honesto, isto non se trata do povo xudeu nin do povo palestino, trata de dirixentes, se trata de Mas vou dicir unha cousa, os meus dos familiares, a rama que teño xudea e a rama que teño palestina non se coñecen, pero se se coñecerían estarían de acordo os dous. Nesta mesma moción, casi con total seguridade. Estou dicindo que creo, entendo que ti dis en relación a que isto ti non estás autorizado a tocar eso, tal, pero creo que o que estou plantexando eu de deixar os seguintes puntos do terceiro adiante para o seguinte pleno e agora o primeiro e o segundo aprobalos, por tanto, que estou utilizando as propias palabras deles, simplemente poñéndolle que estou convencido que vos non estades en contra do que estou dicindo do fin dos actos terroristas de Hamás con elección inmediata dos todos os reféns. Estou convencido deso. Ora, se ti me dices, eu teño que falar con eles, etc., entendo. Mira, vou che contar algo. Onte, precisamente, na reunión da FEN, precisamente, con unha historia parecida, na xunta directiva, pois tamén non se chegou a un acordo e se intenta chegar a un acordo e quedou encima da mesa para ver se na seguinte na xunta directiva da Federación Española pois saleu este tema e precisamente chegaron os portadores deixaron encima da mesa, bueno, pois se non se ha chegado a un acordo, non se ha chegado a un acordo máis adiante, tampouco pasa nada. Nese aspecto, nós deixando claro a día de hoxe que todos os 13 que estamos aquí estamos en contra de todo tipo de violencia, queremos que se cese xa absolutamente, e sobre todo o que máis me preocupa que realmente a asistencia inmediata á población e os corredores humanitarios, o sea, que eso é increíble, que eso non se garantice
Bueno, pois nós, en principio, como ben dices, é un tema complicado, que tal, oye, nós vamos a votar en contra da urxencia para levar o debate ao seguinte pleno. Non sei, Sí, vamos, que eu non darei o debate no seguinte pleno, non me interesa o máis mínimo, que decir que é un respeto hacia o povo palestino, pouco máis, prácticamente non teño que decir os argumentos, os coñecedes todos, tampouco hai, é máis de aquí en un mes veredes esa masacre na que se convirte Palestina. Eso é unha carnizaría. De feito, dentro dun mes, o mellor a prova de sin pestañear. É dicir, eso ten toda a pinta de ser unha masacre de 1 millón de personas. non sei se os sois a decir algo. Nos sí que estamos a favor, sobre todo, despois de todo o que levamos dito, tendo en conta os 2 primeiros puntos, sobre todo o segundo, que non se garantice unha asistencia inmediata a esa poboación, pois parecenos que no século XXI non se pode permitir. Entonces, tendo en conta, sobre todo, vamos, esos 2 primeiros puntos que son de impepinable certeza, vamos, porque é unha necesidade, é unha prioridade, é algo que é moi grave que estea pasando a día de hoxe. Entonces, sí que consideramos que é moi relevante. Bueno, entonces... política que leva a asistencia a Gaza, que decir que a parte militar, de feito, hai sempre que, a parte militar do conflicto por parte de Hamas é unha parte moi peculiar de Hamas. Hamas é un gobierno, que decir, hai unha xestión social detrás de Hamas, que foi a que lle valeu a votación aos gazatíes, e eles funcionan como un procedimento de resistencia. É moi complicado, pero é unha cosa moi parecida que lle pasou aos alemanes cando iniciaron a Segunda Guerra Mundial cos tratados da Primeira Guerra. Bueno, da igual. Bueno, votamos en relación a ausencia, votos a favor da ausencia, votos a favor da ausencia, votos en contra da ausencia. Bueno, pois, entonces, debátese no pleno de novembro. Bien, ahora veré a contestación ás preguntas formuladas en plenos anteriores. Vamos a ver nada, en relación á primeira, que é a da convocatoria da reunión da mesa de centro de día de emerxencia, pois xa foi outro día. Decía na segunda que había un rumor que esa residencia se construirá en Lamas. Bueno, eso é falso, ese rumor totalmente. Preguntabas cando van rematar o centro de transformación de alimentos a medio. Bueno, eso xa está, en principio, se todo vai ben, no 2024, xa falamos con Agader, que é a directora da Agader, para a financiación, e se comprometeron con nós. De feito, xa mandaron un borrador de convenio, e creo que ou están facendo algún cambio, pero, bueno, en principio, a idea é firmar que les un convenio para que se poida realizar e terminar no ano 24, poñeros en marcha. E, ademais, é un compromiso firme, seguro que sempre digo, agora non recordo se hai que mandar o borrador de convenio para que lle damos un vistazo para firmalo, ou está pendente de firmar, pero, bueno, en principio, a Agader nos vai financiar esa parte que nos falta, e remataremos no ano 2024. En canto a cuarta, preguntabas cando se vai poder acometer a elección do centro de saúde despois de retirada deses cartos nos orzamentos. Bueno, explicamos que non hai que se retiraran, xa traspásense eses cartos para o orzamento en principio do ano que ven. Previamente, en principio, para a semana, teño unha xuntancia cos técnicos do SEGES por este tema. É o que falamos, o que é a primeira fase de rehabilitación do edificio, que non precisa modificación do pesón, pois a idea que se pode acometer de forma real ao longo do ano 2024, de forma real. Bueno, neso tamén estamos traballando. A quinta, vamos a ver, a quinta, fai unha solicitud respecto ao cambio do día do pleno, 2027, ten algo que ver
co acto de homenaxe que a Sociedade Parroquial de Vedra, que había sentinos que nos invitaron, que isto sentou mal, solicita que aproximadamente e que presente un cambio de día da sesión plenaria e se achegue unha justificación. Bueno, primeiro, aquel cambio non tuvo nada que ver unha cosa con outra, non tuvo absolutamente nada que ver. En relación ao que nos falabas de aquela cena, eu imagino que vostede di por unha persona en concreto, que a máis, é unha persona que eu teño unha magnífica relación con ela, e o certo é verdade que eu sinceramente desconocía que estaba en Galicia, eu enteréme esa noite que estaba en Galicia, senón, por suposto, a haber chamada para que estuvera ali con nós. Nese caso, vamos, así de sinxela a explicación. En canto que me planteaba dos plenos, vamos a ver, xa na Constitución da Corporación xa establecemos que se podría mover para a semana seguinte, básicamente moitas veces porque non están a tempo os expedientes, ou ben por carga de traballo, ou ben por a complexidade, non? Eso que nos pasou en setembro, outubro, e é probable que pase en novembro, porque a idea é que vayan os orzamentos no pleno de novembro, entón sabedes que, bueno, pero tampouco os podo dicir, porque ao mellor non van os orzamentos e van nun pleno extraordinario, bueno, iso depende un pouco dos asuntos e da complexidade, non? Despois falabas, os 6 ou 7 son rogos que facías en relación a que se repara ali a Escola de San Fins e o do patio da Escola de San Xián, que tomamos nota. Despois, Yolanda, preguntabas que houve certos problemas con a empresa Umbús nos autobuses escolares, se preguntas se houve algún tipo de seguimento disto por orden civil. Pois sí, porque aí estaba Enrique precisamente con Gerardo, que Gerardo lle informaba dos problemas, das incidencias que iba habendo, non? Bueno, aparentemente, en principio, levamos, de feito, Manolo estuvo no Consello Escolar e aparentemente agora está todo ok. Logo solicitabas que se faga entre todos o grupo da oposición manifesto conxunto para que todos os deputados galegos en Madrid ou sinal convence o galego no Parlamento. Eu creo que eso, temos que cada grupo lle diga os seus e tamén aí respetemos tamén a liberdade dos distintos congresistas. Non se preocupe que eu vou dicir ao meu grupo parlamentario, comprométome a trasladarlle esta circunstancia. Despois, por parte de Suso do PSOE, que, por certo, un matiz, na ata viña ben, porque eu no borrador que teño pon señor González do BNG, non sei se te fijaxe, ao mellor aparece do BNG. PSOE, vale, perfecto. Ai, que me acabo de fijar, con o que teño. Vale. A ver de ben, vale. Bueno, na primeira era polo Comité de Seguimento en relación á mini-residencia, esa está contestada. Na segunda, comenzaron co saneamento en Mazar e pregunta cales son as razóns técnicas polas que as tubaxes de saneamento van a unha proximidade de 2 metros, supón que a 40 e cos cotas por xeto, bueno, pois evidentemente, o sea, como que as obras fanse conforme aos proxectos técnicos, unha dirección técnica e os proxectos non están feitos por técnicos, que eso eu, de logo, non son técnico capacitado para poder opinar en relación a esa cuestión. Despois, a última poñías neste día o señor Vázquez, estuvo en Portugal polo proxecto europeo, solicita que explique como é o encaixe que ten, que el fora lá, etc. Bueno, vamos a ver. Isto teño escrita para... Ese proxecto Win e Ruhr é unha rede de cidades, por lo tanto, nas viaxes contempladas no proxecto, o habitual é que viaxen precisamente representantes institucionais do Concello participante. No caso de Portugal, na reunión de Portugal, a min, como no caso da reunión de Portugal, a min non me resultaba posible ir ali e poder estar, e ademais hubiera me gustado porque os concellos de Portugal estuveron aquí en Vedra, e me instituiu o concelleiro Enrique Vázquez, que ademais, como digo, xa era coñecedor do proxecto por participar en varios eventos relacionados con ele. De feito, nese mesmo evento de Portugal estaba a vicealcaldesa do Concello de Bulgaria e os concelleiros portugueses.
Por tanto, non se víase en calidad de expertos, senón como representantes institucionais do Concello participando nunha rede de cidades. Ademais, eso sigue certo, nesta viaxe tamén intentamos levar unhas viaxes representación do tecido asociativo que teña certa relación ca temática do evento, non? Polo que había membros da Comisión Organizadora da Festa do Viño, ou da Asociación Mobul ou a CUSUB. Nese aspecto, eu sí que lle diría, supoño que é fruto tamén da experiencia, eso pode preguntarlle, non fai falta preguntar no pleno, te pode preguntar tamén ao personal que neste caso coordina estes proxectos que estarán encantados de darlle toda esta información. E agora pasamos ao último punto que é rogos e preguntas. Vale, podo facer unha aclaración e dúas ou tres preguntas. A primeira é para o señor Costa ou para Carlos, non me recordo, porque hai cousas que a mí non me gustan. Costa, non foches ti o culpable de que se ampliara a Ponte da Cabra. Foi porque dixo Carlos que un dos grandes éxitos de ti como deputado era acadar ese logro histórico. Non. Foi Pedro Guitián, sendo Pedro Guitián alcaide, o don concelleiro e Lendoiro presidente da Deputación. E ti deberías de saberlo porque estabas en Aride. O sea que doblemente doloroso, de acordo? Cando consultei con xente que estaba ali, que non era nin Pedro nin o don, me dixeron que por favor te recordara unha carta aberta que te fixo Pedro na Voz de Galicia. E unha frase, dice, conde quedou a concepción ética da política e o concepto moral da vida pública. Eu deixo aí porque me pediron que xo dixera. É dicir, as cousas no seu sitio. É dicir, cando alguén se arroga eso, pues, o mellor, vale, acabo a discusión sobre ese tema. E logo está colando agua ao pabillón, non sei, xa, alguén, me imagino que en plan de broma dixo que era pola potencia dos pelotazos que desmontaba o panel sándwich da cuberta. Bueno, nada, saber como é posible que ese pabillón cole agua cando realmente é unha construcción feita recientemente e non debería. E logo teño unha curiosidade, non estou, a verdade que o digo dende a ignorancia e con perdón se a esplanada que está en Santa Cruz diante do edificio este onde está asociacións e todo eso, que foi, eu creo que ese edificio é parroquial, debe ser da asociación de veciños. Sei que o Concello o reparou, bueno, e non está mal. Teña curiosidade de saber se se fixo a través dun convenio e logo quen diseñou ese aglomerado. Porque eso sei que é vida útil poder ter ese aglomerado ou esa especie de macadam misterioso, vale? E nada máis, eran as dúas preguntas que teño sobre eso, nada máis. Pois eu quería saber se, bueno, volvo con unha tema que tiña da legislatura pasada, vanse a facer algúns cursos de informática ou estánse facendo? Porque a verdade é que non sei nada, xa fai un par de anos falei co concelleiro e dicíame que estaban buscando profesores ou non sei que, eu nunca outra cousa vin do tema, e creo que é super importante que se debería ese centro CEMIT poñer xa en funcionamento canto antes. Vale, segundo, xa que vai ter para a semana unha reunión cos Sergas, quería saber se xa temos algúns cartos concedidos para o centro de saúde, xa para o ano que ven. Un terceiro punto, tamén é unha cousa que o ano, creo que foi o ano pasado ou o anterior, xa non recordo, pero sei que comentei co concelleiro de obras, de que había zonas que non estaban nos POS e que se iban a asfaltar por parte do Concello. Hai zonas que siguen sin asfaltarse por parte do Concello que levan así anos. A ver se lle dá unha volta polo Concello e se empeza a asfaltar. Despois, a cuarta sería, xa que está rematando o ano, unha pregunta que sempre algún partido faciera, con cantos habitantes nos quedamos? Entonces, pregunto para novembro cantos habitantes ten actualmente o Concello de Berga. Despois, a seguinte pregunta é, bueno,
Unha cousa que xe dixen na comisión de contas, que era que, bueno, a parte das ordenanzas que solicitei que se fixeran antes do pleno, e a verdade é que o señor Costas non sabía moi ben quen levaba o tema ese, nin que fora aquí unha cousa tan complicada. Poñede en orde, poñede actualizadas as ordenanzas e, de paso, estaría ben darlle unha volta a toda a web do Concello porque hai máis cousas desactualizadas e tamén hai bastantes problemas ca vista desde o móvil. Entón, pois, darlle unha volta a todo. E nada máis. Unha cousa que me quedaba atrás, unha cousa rápida. Na Xunta de Goberno aparece un plan de sostenibilidade turística e enogastronómica, que é un tema que tendes co GDR. Bueno, revisando ese plan, a verdade que levo unha sorpresa macanuda, porque o reparto dese millón e pico de euros que combinachedes, eu non sei quen decide estes convenios, non sei se sabedes onde vos metedes, é dicir, finalmente, para cadar un beneficio de 87.000 euros repartido en 3 anos, o Concello de Vedra se compromete a xestionar medio millón de euros dos concellos de A Baña, de Ames, de Boqueixón, de Brión, de Negreira, de Santa Comba de Teo, de Val de Dubra. É dicir, me parece que é un delirio, tal como está o Concello, tal como tendes ao funcionariado que está ao límite, poñelo a xestionar os cartos de Ames, de Brión, non sei se sodes conscientes. Hai un epígrafe aquí que espero sinceramente que sea para contratación de personal, que é un dos últimos os que Vedra se compromete, non sei como se chama, por valor de 40.000 euros o ano durante 3 anos, que imagino que será para contratación de personal, pero vos sodes conscientes do lío a que estades metendo o Concello con esta historia? É dicir, vos isto aquí que pon gobernanza e participación do destino, imagino que ese epígrafe será para contratación de personal, pero vos sodes realmente conscientes do que estades metendo, no lío que estades metendo aos funcionarios municipais, obligándoos a xestionar cartos dos cuales é o Concello responsable de concellos que son inmensamente máis grandes que a nós? De verdade que non era posible que Ames ou calquera outro concello con 30.000 habitantes e sobrados de funcionarios xestionara isto para un beneficio de escasamente 30.000 euros anuais. Hostias, sabedes onde vos metedes? A pregunta é esa. O sea, si sodes conscientes da que está desmontando. Nada máis. Nada, desde o noso grupo, un robo. En referencia á Comisión Intermunicipal que se levou a cabo pasado luns 23 de outubro en relación ao centro de día e á mini residencia, comentábase que, bueno, que probablemente subira o presuposto que estaba fixado no anteproxecto. Entonces, nos pregámoslle que vayan explorando distintas vías de financiación, porque xa o proxecto se supón que vai ser a longo prazo, entonces, que o non ter cartos non faga que sea aínda máis a longo prazo, e que se teña en conta tamén a financiación para ese proxecto, tendo en conta tal como están as contas do Concello neste momento, para que o Concello de Vedra non chegue a ser un socio pouco solvente á hora de poñer en práctica o proxecto. Unha pregunta, falaba antes o señor alcalde de que próximamente se vai a licitar a escola infantil. Valorouse en algún momento que a escola infantil fora de xestión directa municipal? Moi ben, olle, pois moitas grazas a todos e boas noites.